o de hoxe era algo máis que un partido de fútbol, non tiña un simbolismo moi especial e sobre todo axudar a reforestar esa parte da provincia de Ourense que quedou tan asolada no verán. Sí, bueno, como ti dis, era un partido para o disfrute da xente, para apoiar, bueno, pois todas esas persoas que sufriron os incendios, agradecer a toda a xente que veu hoxe ata o estadio, a xente que mandou por Bizum cartos para axudar a todo isto, que é moi importante. Bueno, pero vos tamén unha proba, porque non deixe ser un partido co primeiro equipo, con Claudio pendente do que acontecera, e sempre pode haber unha oportunidade, claro. Bueno, sí, obviamente moi contentos por participar con eles, é algo bonito a primeira vez, pero, bueno, de momento temos que estar ao noso e se fai falta algunha vez, pois aí estaremos. Se cadras nese partido de Copa, onde pode o rival ser un pouco do nivel desta selección de Ourense, podes ter algunha oportunidade de xogar? Bueno, nunca se sabe, nós temos que traballar día a día e logo xa deciden eles. E que tal cos xogadores da selección de Ourense? Que vos comentaron? Porque para eles tampouco pudo ser fácil organizar unha selección neste tempo tan rápido e sendo de diferentes equipos, ademais. Sí, bueno, foi todo moi rápido, como ti dis, pero, bueno, eles encantados de vir aquí hoxe por iso, por axudar a toda esa xente que sufriu nesta desgracia e iso, contentos por axudar.